agora vai nos falar Fin Seirexas, centrado sobre todo no que son os desafíos actuais. Bueno, vou ser moito máis breve, non teño filminas nin cromos, porque unha das cuestións que hoxe quería falarvos é algo ao que non estou moi afeito, ia facer unha reflexión sobre, en este caso exclusivamente persoal, que conste, sobre o traballo, baseada no traballo que desenvolvo en Adega, que está acotío, pois cheo pois de documentos, de proxectos, de decretos. Ben, eu quería pasar un pouco de todo iso, xa están aquí as miñas compañeiras e o compañeiro con moitísimos dados e non cargar máis as vosas cabezas con co que acotío acostumo a facer. Se algunha de vos xa me ten sinalado como brasas de Adega, sinto moito, pero é de formación profesional. Por iso, eu xe que quería era falar un pouco basicamente do que me dera a gana, non? Por iso, novos tempos, vellos retos. Esta visión, insisto, exclusivamente persoal, xira en torno á idea de que, comezando con estas loitas puntuais, Altri, os eólicos, minería e outras que son endémicas tamén, modelo forestal, residuos, ver que diferenzas ou intentar achegarme, insisto, é unha valoración persoal, a que diferenzas hai con esas outras mesmas loitas que cíclicamente temos padecido e coas que temos loitado dende Adega nestes 50 anos. Eu levo xa uns cantos anos en Adega, desde logo non 50, mas sí que creo que teño suficiente perspectiva como para poder analizar ese devir, e algúns dos factores que son comuns ás nosas loitas e a estas problemáticas novas. Nestes momentos eu creo que o principal desafío que ten a organización, aparte destas loitas puntuais, de sabelas enfocar correctamente, que dende logo Adega sempre o fixo porque fixemos, e iso temos moi a gala, ecoloxismo social, é dicir, ecoloxismo cos pés na terra, nunca desligado dos intereses do pobo, non ecoloxismo de marketing nin de tirolina, non sei se me entendedes, verdade? Un ecoloxismo moito máis de preto e achegado á xente, a nosa realidade, a realidade do noso país. Iso foi a principal virtude, mas hoxe eu creo que temos que, tamén o fixo, sobre todo nos últimos tempos Adega, buscar sinerxias con outros colectivos, porque o principal desafío que nos enfrontamos, eu creo que é o auxe, o rexurdir do fascismo. Así de claro, non? A primeira vítima dixe que a primeira vítima do fascismo é a verdade. Efectivamente, é dicir, cuestiónase o cambio climático, esa cousa da ditadura woke, estamos cheos de lobos, sobran lobos, non? E outras moitas mentiras que son os que hoxe teñen eco nos medios de comunicación. Entón, ese é un dos primeiros, se non xa avanzados, primeiros signos do resurdir do momento fascista, non? Entón, contra ese fascismo co que estamos loitando, tamén no eido ambiental, non? As verdades e as científicas, en este caso, están sendo cuestionadas. O terraplanismo mental é hoxe casi unha doutrina para moitas persoas. Vísase reducir a capacidade crítica das persoas, mermando o acceso a unha educación de calidade. Bueno, en fin, todas esas cuestións transversais que permean tamén a outros eidos, non únicamente ecoloxista, pero eu sí que quixera traelos aquí porque para min é moi claro que detrás está o resurdir dese fascismo, e contra ese fascismo temos que loitar, eu penso que primeiro intelixentemente, con intelixencia, aproveitando as mesmas eivas do propio sistema podre, non? Do propio sistema capitalista baseado nun beneficio rápido a moi curto prazo. Ese capitalismo especulativo que é o responsable de encher os nosos montes e todos eses proxectos eólicos. Pero precisamente as propias características do sistema deixannos, enfíannos fendas polas que meter o noso discurso e polas que tamén contraatacar, porque estamos efectivamente nunha batalla, nun combate, sí.
non? Entón, sermos intelixentes significa aproveitar primeiramente as eivas e as feblezas deste sistema, é dicir, os parques, por exemplo, falando dos parques eólicos, basease nunha legislación tan parcheada, tan baseada en excepcións. Feijóo, dende que chegou en 2009 e empezou tumbando o decreto eólico, aprobando unha lei eólica que se modificou dúcias de veces a través, por exemplo, de leis de acompañamento en cada orzamento de cada ano, cando non a través de leis como a de depredación ou a de simplificación administrativa ou a de recursos naturais. Está tan parcheado a legislación eólica, ten tantas excepcións que na práctica non existen regras, non? Cando a excepción é a regra, na práctica non existen regras. E iso deixa tamén, é dicir, eso foi, entendo eu, unha estrategia pensada dende os iba a decir dende os despachos en Caetano, non, dende os consellos de administración das grandes empresas transnacionais de enerxía, non? Pero esa estrategia deixa fendas, deixa francos febles, non? E un deles é precisamente o feito de que, por exemplo, moitos dos parques eólicos que foron paralizados polo Tribunal Superior resulta que se concederon sin cumprir con todos os trámites, cada vez menos, eso sí, con todos os trámites que fixaba a legislación. Ou, por exemplo, pasaron por alto cuestións que son fundamentais para poder emitir, por exemplo, unha declaración de impacto ambiental conforme a dereito. Esas cuestións son as que nos detectamos e as que puxemos de manifesto en cada un dos nosos recursos, que, como sabedes, pois, afortunadamente, deron lugar a unha chea de paralizacións cautelares. Ben, ese é o que me refiro cando, primeiramente, para combater o fascismo, tengo que actuar con inteligencia, buscando as fendas, buscando eses recursos para poder tumbar o propio mecanismo que o sistema establece para poder desenvolver toda esta serie de proxectos agresivos e depredadores, non? A segunda cuestión que eu creo que temos que utilizar para combater este fascismo é a honestidade. Mirade, nós non vamos a dar solucións doadas, estamos tratando con problemas relacionados cos ecosistemas, non? Coa viabilidade e coa dinámica dos ecosistemas. E son sistemas moi complexos que non poden ter solucións simples. Entón, nós non podemos ofrecer unha solución simple á cidadanía, á sociedade, a distintas plataformas, porque non é posible. É dicir, e que a transición enerxética da que se falou, que nós entendemos que é absolutamente necesaria, non só enerxética, unha transición económica e de modelo total, vai a ter uns custos, vai a exigir uns esforzos, e iso non o podemos furtar no noso debate, non? E xa remato, non sei se me pasei, 2 minutos, perfecto, porque vou rematar con outras cuestións que creo que temos que facer, que temos que poñer aí en riba da mesa. E é a parte da intelixencia para aproveitar as fendas e os propios defectos do sistema, a honestidade para con o noso povo, dicindo que non hai solucións sinxelas, é complicado e vai a ter uns custos, verdade? Eu creo que outra das cuestións é a valentía para gañarmos o combate das ideas, non? Efectivamente, é dicir, estamos precisamente contrastando ideas e non podemos calar por moito que os medios de comunicación maioritariamente orientados cara a ultradereita intenten impoñer as súas verdades e sobre todo, a parte deste combate das ideas, acreditar sempre na necesidade de contarmos co povo, co noso povo, coa nosa cidadanía. Non pode haber ningunha solución mínimamente ecolóxica se non ten en conta a realidade dos que habitamos este país, a súa propia realidade, nós mesmas, a nosa propia xente. Bueno, máis nada. Moitas grazas.